Prepárate, célula. Vou borrar o teu estúpido sorriso. Chegou o momento de comprobar canto aumentou o poder de meu pai. Como é posible? Estáse concentrando aínda máis. Que é iso? Non podo creer que Vexeta teña semellante poder. Non podo creer lo que vexo. Meu pai xa é moito máis forte que un superguerreiro.